Bueno, primeiro, gracias por estar aquí. Vos contamos a que viñemos. Somos da Asociación de Veciños Ozagaiteiros Castros. É un proxecto que iniciamos fai un ano de recollida de memoria do barrio, fotografía antigua, etc. Comezamos con un coloquio. Imos ter tres eventos. E nos tres eventos vai haber un coloquio con xente que sabe moito do barrio. Hoxe temos con nos Ángeles Huerta, que é a directora do documental Esquece Monelos, que seguro que todos sabedes cal e estades desexando poder velo. Todo mundo me decía, pero ides proxectar o docu? Non, ainda non, todo chegará. E que ten moitísima información do barrio, da documentación da película, etc. E nos contará a súa experiencia. Temos a Rubén Ventureira, que é xornalista, comisario de exposicións e historiador do deportivo, podo decir así? Historiador do deportivo. Aquí xa vos vou pasando micros para que nos rulemos. E temos a Ana Romero, que é historiadora, é a directora do Instituto Monte das Moas, onde de alguna maneira foi o xerme de todo este proxecto, e agora é membro do Instituto José Cornide de Estudos Locais, non? Algo así. Entón, se vos parece, para comezar, vamos a deixar cada un que se presente e que nos diga cal é o seu vínculo co barrio, e despois xa iremos tratando varios temas. Temos así uns puntos estratégicos. Con Ana imos falar un pouco da parte máis histórica, da orixe da gaiteira e tamén da toponimia tradicional, que é moi interesante, incluso a nova toponimia dos nomes das rúas, porque nos nomes das rúas do barrio de Castros Gaiteira hai moita historia, da que ela nos contará así brevemente algúns detalles, moi breve, e cada un nos irá explicando un pouco cal é o seu vínculo do barrio. Logo Rubén falará un pouco do Corralón, bueno, un pouco bastante, que prometiches datos inéditos, vale? Sobre o Corralón da Gaiteira, non este Corralón de aquí, o Corralón de abaixo, que é deportivo, que a min un día me dixo un señor, aquí debutou o Deportivo, e digo, hombre, isto está cuesta arriba. Para un partido de fútbol non sei eu. E bueno, e Ángeles, por suposto, nos falará do río Monelos e como ese río de memoria, non, axuda a tecer, ese río que agora está soterrado e escondido, axuda a tecer a historia do barrio. E sin máis, eu me calo, irei mandando vos calar. E despois teremos un ratito para preguntas, vale? Porque aquí interesante de todo este montaxe é generar conversación de barrio. Que veñades, que miredes, que opinedes, que faledes, preguntedes, e que nos interesemos todos polo pasado, como din os historiadores, para construir futuro, non? E nada máis, me damos por ti, Ángeles. Eu xusto estaba dicindo o contrario, por empezar con cosas máis concretas, que eu ao final vou falar de metáforas, de ausencias, de cousas que xa non están, pero están. Pero bueno, neste primeiro bloque máis que nada era presentarnos, non? E falar do... Vale, entón aí sí que vou ser moi escueta. Eu penso que son a persoa que menos abolengo teño aquí, porque por non son nin sequera da Coruña. Son de Xixón, levo 15 anos vivindo en Galicia, dos cales xa van para 9 na Coruña. A miña relación con este barrio en concreto ven dada pola investigación que fixen para falar do río Monelos, non? Bueno, penso que precisamente este extrañamento, non? Este ser de fora é precisamente o que me permite, se cadra, ver as cousas un pouco máis como símbolos universais de outras cousas, non? Que cando un sinta as cousas demasiado de preto, non? Pois están demasiado vencidas a recordos íntimos, etc. O mellor é menos dado universalizalas, non? Entón a miña, pois eso, confeso que sí, con unha mirada externa e non externa, non? Porque a Coruña xa hai tempo que é a miña casa, pero bueno, non podo decir como Rubén que teño este linaje. Rubén. Hola, boas. Bueno, eu son dos Castros, de aí arriba, non? De toda a vida, poderíamos decir. A relación, bueno, pois claro, evidentemente, pois aquí tiven, pois, coa miña familia de toda a vida nos Castros, non? Que viven ali aínda, pois, gran parte da familia por parte de nai, non? Que éramos coñecidos, onde falábamos, non? Este tema como os zoqueiros, non? Porque penso que, vamos, pola fabricación deste tipo de calzado, non? Bueno, curiosamente non vou a falar dos Castros, que é o que máis toca de cerca, non? Sino que falarei como falábamos antes, do Corralón da Gaiteira, que é o primeiro campo do Deportivo. Corralón da Gaiteira ou Corralón da Palloza, porque tiña os dous nomes. Logo entrarei xa en detalle sobre isto. Xa lle paso aquí a Ana. Hola, que tal? Pois eu son tamén postiza, porque tampouco son de aquí, pero bueno, levo tantos anos como instituto, porque cando se inaugurou o instituto, pois deron o meu destino definitivo aquí, así que levo
pois 29 anos. E claro, desde a miña casa que está aí ao lado, pois vin realmente como se foi transformando este barrio, ¿no? Cando a miña filla iba camiñando a pé ao San Francisco Javier, que se veía ao colexio, e agora evidentemente xa non vexo nada desde a miña fiestra. E por lo tanto, bueno, pois o meu amor ao barrio é desde o punto de vista físico, porque vivo aquí en este barrio, e tamén desde o punto de vista histórico, porque sempre me interesou a historia do lugar onde vivo, ¿no? Tengo que decir que también, hola, ¿qué tal? Tienes que usar un micro. Gracias. Bueno, si no nos importaba si despasando ese, me quedo con este que es el de mando, vale? Para que este non nos machaque. Os de fora teño que dicir que tamén temos dereito a falar de historia da Coruña. A min outro día me botaron a bronca por non recoñecer o Hotel Finisterre nunha foto, pero bueno. Imos ir ao grano, gracias por vir, gracias de parte da asociación e dos veciños, que isto final é para os veciños. Si vos parece, empezamos pola historia da gaiteira, Ana, porque a gaiteira é o núcleo máis antigo xunto cas Subias de todo este entorno, que non deixa de ser o extrarradio de Coruña, no sentido de que todavía hai xente nos Castros que di baixar a Coruña en vez de baixar o centro, non? Entón supoño que aí quedan cousas nas estructuras mentais da xente que ten moito que ver con Coruña e aquelo, e isto é Oza. Entón, se nos podes facer unha introducción sobre eso. Pois unha introducción, pero brevísima. Entón, estamos, efectivamente, a gaiteira formaba parte da parroquia de Oza, de Santa María de Oza, que xunto con 3 parroquias máis, Elviña, San Pedro de Visma e San Cristóbal de Viñas, formaba o Concello de Oza, non? Un concello que se funda coa remodelación que o goberno decreta en 1833 e que durará ata 1912, que cando, despois de unha temporada con moitos problemas dentro do propio concello, pois os concelleiros e o alcalde coruñés aproveitan un pouco a ocasión para anexionar, non? Dese modo, Coruña, que era pequeñísimo porque non chegaba aos 9 km cuadrados, pasa a ser un concello, bueno, mediano, con 37 e pico km cuadrados. É dicir, que realmente casi non se debería chamar Coruña, sino que debería chamarse Oza. Pasa como o río Miño e o río Sil, ¿no? Que un leva fama e outro leva auga. Pois aquí tamén un leva un nome e outro achega os terreos, ¿no? Nesta zona desta parroquia de Oza, realmente a orixe podemos remontala aos tempos máis antigos, é dicir, aos tempos absolutamente neolíticos, porque na zona dos Castros e na zona do Montiño apareceron pois uns machados de pedra pulida que están no Museo de San Antón e que sempre se interpretan como restos de algún hábitat neolítico. E a continuidade dese hábitat está perfectamente documentada, porque noutra zona, concretamente na zona dos Castros, ao facer unhas obras de abertura dun túnel, aparecen outro tipo de pezas, que son os machados de talón, que se chaman, son de bronce, que corresponden efectivamente á época do bronce. E logo xa o Castrillón, os Castros, o Castrillón, temos aí a época castrexa perfectamente documentada, non? A época romana tal vez non, pero bueno, eu creo que faltan simplemente excavacións, é dicir, que eu creo que se pode facer un fío, digamos, do tempo perfectamente ir cubrindo todas as etapas históricas, non? Por suposto, xa o século XVIII, XIX, XX, na actualidade isto xa non é difícil de facer, non? Conservamos restos medievais, esos sí visibles, por exemplo, a igrexa de Santa María de Oza, ou esas lápidas con caracteres hebreos que apareceron en 1869 no Corralón da Gaiteira e que están no Museo de San Antón e que estaban perfectamente relacionadas con esa pena dos xudeos e a illa dos xudeos, é dicir que probablemente, como era habitual nos barrios fora das cidades ou en barrios digamos concretos, non exclusivos, pero bueno, as xuderías, non? É dicir, probablemente Coruña é un porto, o comercio é fundamental, entón é moi normal pensar que aquí se establecesen xudeos, e está ese documento fantástico, esa Biblia iluminada, a Biblia Kennicott, que bueno, vincula perfectamente toda esa etapa, ¿no? Logo dos restos do século XVIII temos o Bastión de Oza, o Castelo de San Diego, e logo xa no século XIX pois esa estación do tren que fixo o permitiu que os reis viñeran aquí, tanto a poñer a primeira pedra con Isabel II, como a inauguración do primeiro ferrocarril, ¿no? Esas anécdotas que seguramente
seguramente todos coñecedes. Isabel II viña co fillo, co futuro Alfonso XII, seguro que o sabedes, non? E o neno choraba e choraba e choraba, e o alcalde de Oza colleu o neno e o neno calou. Entón dixeron, un alcalde que fai calar o rei, non? Esta é unha anécdota que todo repite. Bueno, temos o Faro de Oza, o Castelo de San Diego, o Lazareto, ese tan importante lugar que tantos nenos se beneficiaron posteriormente do que foron as colonias escolares, non? Esas fotografías que se ven na praia, e nenos que viñan do interior a curarse e viñan con problemas de pulmón e saían, aumentados de peso, aumentados de tamaño, unha maravilla. Por aquí pasaban camiños, o camiño real, o camiño inglés que se chama, o camiño que parte da Igrexa de Santiago e que recollía os peregrinos que viñan por mar, fundamentalmente de Inglaterra antes da separación, do cisma, e dos países nórdicos, e que chegaban ou ben a Ferrol ou ben aquí a Coruña. Entón, probablemente se reunirían na Igrexa de Santiago, vale? E collerían, probablemente o camiño inglés pasaría, digamos, polo alto, non? Pasaría por todo o camiño actual, que son os cantóns, pasaría pola Palloza e subiría por Eirís, probablemente. Pero bueno, aí quen opina que non, que iría pola parte baixa polas xubias. Bueno, en calquera caso se xuntarían ali ao final no Paseo de Burgo e continuaría, non? Tamén esta praia daqui próxima desta mesma parroquia de Oza, pois foi testemunha de dous acontecementos básicos na historia da Coruña. O pirata Drake, en 1589, na época de María Pita, pois pasa por aquí, por Oza, digamos, e logo xa os exércitos napoleónicos do Mariscal Soult e Sir John Moore para a batalla famosa del Viña, non? E tamén desembarcan aquí no areal de Oza. É dicir que, en realidade, é unha parroquia con moita historia, moitísima historia, que podemos documentar perfectamente, tanto por estos materiais como por documentación escrita, non? O barrio se expande moitísimo, sobre todo a partir da destrucción do derrubo das murallas do que se chamaba Fronte de Terra, é dicir, o que é na actualidade a Rúa Xoana de Vega. Aí pasaban unhas murallas, estaban as murallas da Cidade Bella. Cristina decía que os dos castros baixaban a Coruña, pero cando levo os meus alumnos de segundo, normalmente da ESO, a visitar a Cidade Bella, porque é a época que nos toca estudiar a Idade Media, sempre hai algún que me di, profe, yo aquí nunca entré. É dicir, a idea de Porta Real é tamén unha porta, non? Un límite. É dicir, os barrios, aínda que non están limitados, sí que están limitados na mentalidade e no sentir e no vivir das xentes, non? Entón, o derrubo das murallas permite a expansión, a creación dos ensanches, e logo todo o traslado, a intensificación das obras do Peirao de Santa Lucía, e sobre todo eu creo que o tranvía foi fundamental, porque era, claro, un vía de comunicación coa cidade, non? Crece extraordinariamente a partir de 1903, é dicir, unha vez incorporado ao tal de Oza. Esta parroquia era unha zona con industrias, había fundición, había pesquería, había... Está probablemente, eu estou convencida de que é a primeira fábrica de salazón de Galicia, de salazón, vale? A Zuloaga. Mellor, de salazón non, fábrica de conservas, perdón, dixen mal, salgaduras había desde moi atrás. Non, fábrica de conservas, a primeira é Zuloaga, e daqui, estaba aquí, justamente no areal da Palloza. Entón, outro dato para presumir dos que sea desde esta parroquia, non? A fundición de Solórzano, a refinería de Marchesi, é dicir, era unha zona con industrias, e era unha zona, desde logo, desde o punto de vista da poboación, da actividade da poboación, claro, evidentemente a vinculación con Coruña era extraordinaria, non? Entón, as mulleres de toda esta parroquia, ou, en fin, en conxunto do Concello de Oza, pois eran basicamente era a canteira, diríamos, das criadas, vale, que paseaban os nenos da burguesía coruñesa, os que lavaban a roupa nos ríos Monelos, vale? E as traballadoras da fábrica de tabacos, da fábrica de mistos, ou desas fábricas que tiñan un cadro de personal basicamente femenino, non? Hubo un cine aquí na Gaiteira. Aquí. Ideal Cinema. Sí, señor, Palacio Cinema. E o campo de fútbol do que falará despois Rubén, non? É dicir, que está realmente un barrio moi completo, con servicios de todo, religiosos, deportivos, de todo, e educativos, porque había escolas tamén, non?
o Rueiro, me decía Cristina, fala algo das rúas. Bueno, son moitas as rúas, porque a verdade é que é un barrio que, como non se planifica previamente, moitas das rúas son corredoiras asfaltadas. Cando os primeiros anos, cando subía o instituto, subía e baixaba polo Montiño, e realmente aquelo era unha corredoira asfaltada, porque meteron unhas vivendas de 8 alturas, pero a rúa é imposible. E claro, incluso hai unha baranda desde hai uns anos, porque cando baixabas e chovía, que ibas, perdías o equilibrio e ibas para diante, non? Entón hai nomes de persoas, hai nomes de alcaldes. Por exemplo, aquí temos o alcalde Marchesi. Marchesi é un alcalde curioso no sentido de que ten 2 rúas na Coruña. Está por duplicado. Foi o alcalde que xustamente no ano 1890, xunto co alcalde de Oza, puxeron os marcos, os 46 marcos de pedra delimitando o territorio, non? É certo que comentan que Marchesi se levantaba pola noite para mover os marcos. Bueno, como era da Coruña, igual lle interesaba. Pero que pola noite o alcalde Marchesi, ahora que comentas, que se levantaba pola noite e movía os marcos. E o que mencionas da rúa, esta rúa Gaiteira, abaixo da Gaiteira, é unha rúa que empeza no número 31. Sí, eso é curioso, Porque a Gaiteira de abaixo desapareceu e agora se chama alcalde Marchesi, que era o que movía os marcos. Eu non digo nada, pero... Bueno, pero aparte de moveros... Outro día unha descendente deste alcalde precisoume que había que decir Marchesi, que eu non sabía... Porque italiano que... Marchesi, bueno, non o sei. No. Sí, será? Sí. Bueno, pero aparte de tal vez... Por certo, do mural de Lugrís que hai vale. agora na banca. Vale, pero, bueno, si moveu os marcos, vamos a entender que era por amor ao seu concello. Industrial e tiña negocios, sí, ¿no? El tiña negocios e movía os marcos e logo puña empresas. O sea, que decir... Bueno, pero entón os de Oza terían que estar vixiantes, non? Non dormirían mentras outros traballaba. Bueno, non o sei. Pero bueno, ademais non foi mal alcalde no sentido de que durante tivo 2 mandatos, no 90 e no 93, traballou moito por la canalización das augas, por a realización de sumidoiros, por la electrificación das rúas, da iluminación eléctrica. Bueno, vamos a darlle algún mérito tamén, non? Vale, logo temos outro alcalde, o alcalde Fermín Casares Teijeiro. Fui alcalde nos anos finais do século XIX. Logo hai nomes de persoas, por exemplo, aquí esta rúa que está aquí abaixo é a rúa Pose, que é un lío porque sabedes que nas vivendas de San Diego hai outra rúa con Pose, como se chama? Piñeiro Pose, efectivamente. Entón, incluso no autobús, non sei se correxirían, pero hai un tempo decían rúa, cando paraba aí, rúa Pose Piñeiro. Digo, non, é Pose solo. Quen é este Pose solo? Eu creo que o nome ven en agradecemento a un Pose Nicolits, que foi diputado nas Cortes de Madrid e que traballou moito pola cuestión do ferrocarril, para que se instalase aquí o ferrocarril. Son datos que teño moi dispersos e a través de tataranetos deste señor, pero creo que sí, que é un tal Pose Nicolits e quedou simplemente con Pose, o de Nicolits debía ser difícil de pronunciar, vale? Logo temos nomes dedicados a músicos. Temos a Juan Montes, o autor de nada menos que de Negra Sombra e Unha noite na Eira do Trigo, ou un poeta, Trillo Figueroa, ou un médico, Sanlense. Temos nomes Logo temos tamén unha rúa que a mí foi por onde me intrigou todo isto, este coñecemento do barrio, que é José María Hernán Sáez. Dese tal vez non se saiba moito, e sin embargo foi un personaxe que, sin ser de Coruña, porque viña de fora, viña a exercer a cátedra de agricultura no instituto, o instituto que había en aquel momento, Eusebio da Garda, e desde ese posto traballou moitísimo, por exemplo, para que os escolares coruñeses celebrasen unha festa moi bonita, que era a Festa do Árbore. Entón, todos os anos, os escolares coruñeses seleccionaban un sitio, vale, e plantaban árbores. Moitos dos árbores que vemos nos xardíns e nos arredores da Coruña foron como consecuencia desta celebración. Tiñan un himno ao árbore, cantaban, recitaban poesías. Era unha festa moi bonita, na que se xuntaban centenares de escolares e logo lles daban unha merenda.
moi bonito. Desde o ano 12, desde o ano 1912 celebraba esta. E logo traballou moito na granxa agrícola, foi un gran potenciador do estudio da introducción de novas plantas, sobre todo para alimento do gando, da mecanización, da agricultura, en fin, foi un personaxe realmente moi interesante. Logo tivo un fillo que tamén seguiu de alguna maneira a súa trayectoria e dirixía e prácticamente era o factotum dunha revista prácticas agrícolas e do boletín da granxa agrícola, ¿no? esa institución que logo nos anos 60 foi a Mabegondo. Temos tamén un militar un pouco máis arriba xa, Enrique Salcedo Molinuevo, unha víctima dos militares que se levantaron no ano 36, era o xefe superior da 8ª rexión militar e o mataron en Ferrol no ano 18. Un director dun banco, Fariño Ferreño, que sin ser coruñés realmente ten rúas en varias cidades porque durante o franquismo, pues actuou parece que moi ben na cuestión de bancos. Temos un escritor e un historiador, Bamón de Lores, un mestre e cronista, Vales Villamarín, e logo temos moitas rúas dedicadas a localidades galegas, a Rúa Rianxo, Petí, Melide, Ordes, Oza dos Ríos, zonas de fora, Rúa Alicante, ou rúas xa con nomes máis bonitos e simplemente descriptivos como Rúa Beiramar, non? Ana, perdona, non sei cantar Rúas te queda. No, está, era así unha panorámica xeral para que vexades que temos un pouco de todo, e todas as travesías da gaiteira e tal, non? E que aquí viviron personaxes, naceron e viviron personaxes de gran valía. Médico Rodríguez, o que ten un busto na Praza de Ourense, por aquí, non? Ou Carrera Aldea, Sofía Casanova, ou máis recentemente o Manolo Rivas, que nos conta con todo detalle Monelos na súa novela Las voces bajas, non? Sí, vale. Bueno, xa remato, é que os historiadores nos liamos moito. No, é moi interesante todo o tema da toponimia do barrio. Tamén, por exemplo, como significado de nomes. Gaiteira, que significa gaiteira? Porque aparece na documentación gaiteira e gaiteiro. Sí, no catastro Río Gaiteiro, Ponte do Gaiteiro, Río Gaiteira. Sería unha gaiteira. A gaiteira que tocaba, a muller que coidaba a ponte do río Monelos e que tocaba gaita. Sería unha zona na que hai canas e que se poden facer gaitas? Non o sei. Hai outros que son máis claros, por exemplo o Corgo, non? Eso sí, vende a Rugion, hai outras máis claras, pero algunhas dificilísimas, Monelos, dos muiños que había no río, probablemente. Moas, probablemente dos muiños de moer, dos muiños do Castrillón, do Castro, probablemente. E outras moi difíciles porque son casi imposibles. Podemos botar a imaginación a andar, pero non temos base. Bueno, a imaginación tamén conta, non? Falabas do Corgo, do Camiño do Corgo e o actual Parque de Oza, que todos coñeceredes, e que descubren que era a Horta do Xeneral, e sí, que era todo o espacio despois da granxa agrícola e que chegaba hasta Carrefour. Como horta me parece un pouco excesiva. Pero era un capitán xeral e podía, Martín Cermeño. Pedro Cermeño, ¿no? Bueno, vamos a avanzar. Muchísimas gracias, Ana, por esta aportación sobre... Si vos parece, xa nos situamos históricamente, o sea, estamos aquí en Neolítico, voy a decir unha barbaridade, hace 5.000 años... máis, vale. Fai miles de anos que estades aquí. Noraboa, que estamos aquí, estamos señal. Entonces xa temos ubicada a gaiteira como ese límite da cidade que iba expandéndose cara aquí, e nesa cidade que se iba expandendo cara aquí había un espacio que todo o mundo ten na memoria, que confunde, e que é o corralón da gaiteira, o corralón da palloza, como decías antes, non, Rubén? Rubén ten feito investigación histórica sobre o Depor, o Superdepor, o Real Club Deportivo, e ten varias historias que contarnos sobre, entre outras cousas, claro, sobre ese corralón e xa o que... Ben, pois sí, é certo, isto empeza todo porque eu estaba intentando atopar nunha investigación sobre todo das orixes do Depor. Aí ainda non éramos Superdepor, éramos menos, era un deportiviño, non? Ni siquiera éramos deportivo de todo porque era Club Deportivo da Sala Calvet, non? Entón, eso é os inicios do Depor, non? Entón, aquí o tema é que
os primeiros partidos do Depor sabía que xogara no Corralón da Gueiteira, pero non se sabía moi ben onde era o Corralón da Gueiteira, pero de feito non se sabía, non? Porque todo o mundo falaba deste Corralón de aquí, que como son dos castros, pois pasaba por aí isto, se echaba toda a vida o Corralón, non? Evidentemente estes terrenos non podía ser, e un día vamos atopei un dato nesta investigación crucial que foi un partido de fútbol non do Depor, sino de outro equipo onde se falaba do Corralón da Palloza. Entón isto cambioume un pouco toda a investigación, foi un arquivo municipal, biblioteca de estudios locais, bueno, todas estas cousas, arquivo do Reino de Galicia e tal, e concluín que finalmente a parcela onde estaba o campo é aproximadamente non, é aí entre Ramón e Cajal e a rúa Río de Monelos, non? De feito, nas fotos antigas que se ven do campo vese un muro, que detrás dese muro está o río Monelos, que era o que marcaba o límite entre os concellos. Técnicamente, entón, isto é así, porque ademais o teño documentado, o Corralón, conhecido como Corralón da Palloza, o Corralón da Gueiteira, era da Coruña. Realmente non era do Concello de Oza, casi, pero bueno, non era. O que pasa é que a memoria da xente, non, o que falamos, está asociado como un espazo do barrio da Gueiteira, non? Bueno, a historia deste solar, digamos, empezase as excavacións estas das que falabas antes e tal, empezou un pouco despois, que cando hai un lazareto, que o primeiro lazareto que se funda nesa parcela, un lazareto interino, non? Que isto no ano 1834. Logo nesa parcela utilizase de diferentes formas. Por exemplo, ven un batallón de África, da Guerra de África en 1860 e acampan ali tamén, non? Se a finais do 19, en 1892, hai unha exposición provincial de gandos e industrias que se fai ali tamén, non? Que hai un montón de expositores, 212. Logo xa, o 28 de febreiro de 1896, isto é moi importante porque é o primeiro partido de fútbol que se xoga na Coruña, é aí, no Corralón da Gueiteira, non? E xogan os equipos do British Lawn Tennis Club e o Casino, o Casino actual, non? Hai que decir que o fútbol acaba de inventarse. O fútbol, bueno, máis ou menos. Depende, porque hai que dir que ven dos chinos e tal, pero bueno, o sea, o que técnicamente coas reglas e todo isto tal, o primeiro partido no que en España está documentado en torno a 1890, non? Que é un partido en Andalucía, un Sevilla-Huelva, se non lembro mal. Pero isto é 6 anos despois, realmente, moi pronto, son estes dous, o equipo do Casino, no Casino non hai documentación, eu estive buscando ali e tal. Sí que sabemos... Ui, fun eu. Non fun eu. Un dos xogadores que xoga é Long, que isto Long era un home daqui de Oza que vivía, bueno, fixo agora unha pequena investigación Carlos Miranda da Opinión, que publicou hai pouco dentro do magnífico coleccionable que está dando este periódico sobre historia do Deportivo, onde fala en concreto que vivía aí no que hoxe é a Avenida de Oza, en torno ao número 100, non? De feito, neno lembro aos meus tíos a miña nai falar do campo de Long, que se estendía dende do Chalén, tamén, sí que se estendía ata casi o comezo do Mirador e todo por aí, non? Eso sempre falo, eu non sabía que era ese Long, cando empecé a investigación e logo tempo despois dixen, vai a ser o mesmo, non? Este home, pois é unha figura moi importante na historia do Depor. Bueno, estamos xa decía este 1896 é o primeiro partido, non? Logo en 1905 nas festas celebras aí a primeira proba hípica da historia da Coruña, tamén é no Corralón da Gueiteira, non? E xa entramos en 1906, que cando se funda o Depor, realmente, oficialmente, fundase en 1907, pero xa xoga en 1906. De feito, a data de nacemento do Depor non se pon por a Constitución oficial, sino que se pon por o primeiro partido. O primeiro partido, 8 de decembro de 1906, no Corralón da Gueiteira contra o Coruña. O Coruña era o gran rival histórico do Depor nos primeiros anos, ata o punto de, bueno, por eso os deportivistas sempre nos sentimos moi ofendidos cando refírense ao noso equipo como Coruña, non? Eso tamén vai no ADN, non? Era o rival histórico, isto ven de moi atrás, non? Xa sabedes que moitas veces por aí fora pois falan do Coruña, non? Bueno, Coruña era outro equipo que era o noso rival directo, e xoga este primeiro partido, que por certo gana o Depor, non? Un dos que xoga ese primeiro partido, por certo, estaba o bisneto por aquí, que estivo que irse, antes fixos unha foto, non? Que era Félix de Paz, un destos xogadores, e un desos xogadores é tamén Long, non, que de feito era o capitán. O capitán, aquí non había, isto é moi rudimentario, o fútbol entón, lóxicamente, entón o que había era un preparador físico, que o preparador físico era Calvet, que era o fundador do clube,
E logo non había un entrenador como coñecemos hoxe, non? O entrenador facía ás veces o capitán, e o capitán da sección de fútbol, que se chama entonces do Club Deportivo da Sala Calvet, é Juan Long, non? Que é o primeiro capitán do Depor. Porque Juan Long aparte era un industrial moi importante, é como se Florentino estivera alineado no Madrid hoxe en día. Bueno, teño empresas, gustaría que estivera en forma, pero sí, é un pouco o que pesa. Este de todos modos tampouco empeza aí de capitán e logo os poucos anos o largan e ten que xogar no Coruña, o sea, se xoga un par de temporadas no Depor, non? Pero durante os primeiros partidos é un dos xogadores máis importantes, é o máis nombrado, e sempre o destacan moito nas crónicas, non? Bueno, este partido estábamos falando do 8 de diciembre de 1906, que cando xogou o Depor o primeiro partido, que marcamos goles, por exemplo, de Virgilio Rodríguez Rincón, que é unha das grandes lendas da historia do clube, desgraciadamente olvidada, Manuel Álvarez, que é un xogador que xogou 10 temporadas logo no Depor. Son xogadores, eran moi novos todos, eran xogadores que tiñan 18, 19, 20 anos, non? Porque estos viñan todos de remar, de regatas e todas estas cousas, e traballaban na Sala Calvet, facían boxeo, facían remo, facían esgrima, facían de todo, non? De feito, outro día coñecín a un descendente de un dos que xoga este primeiro partido, Francisco Martínez Sevilla, decíame a un fillo del, decíame que o seu pai estudiou en Oxford e regateou en Oxford. O sea, era xente con pedigrí que viña aí ben forma, como Marquesi. Seguimos logo, en 1907, o 6 de xaneiro, se xogase o primeiro partido internacional da historia do Depor, porque contra un barco inglés, isto era moi común, cando un barco se averiaba, tiña que estar uns días aquí, e tiña que esperar, pois montabas un partido, non? Este era un barco que se chamaba General Gordon, e gañamos 7-1. Despois, por certo, foi a primeira goleada. Me encanta que digas gañamos, o sea... A xente cando fala do seu equipo, porque non? É que eu son o socio 900 e pico. Perdón. Hai un pedigrí. O sea, 7-1, non? 7-1 foi a primeira goleada do Depor, non? Isto é moi curioso, pero logo xogas un partido nunha cousa que se chamaba pushball, que é un deporte totalmente olvidado, non me extraña, porque consistían, as normas non as controlo aínda moi ben, pero unha cousa con unha pelota xigantesca, unha cousa así como enorme, había que movela, vamos. O pioneiro, este deporte introduces en Coruña pola Sala Calvet e en España tamén. É a primeira vez que se xoga en España, xoga a Sala Calvet, pero logo non triunfou, non? Xogan un partido de pushball que eso non sabemos o resultado, o de fútbol sí, non? En xullo de 1907 había aquí un campeonato, que era o campeonato galego que se xogaba nas festas de Galicia e Asturias, e xogase por primeira vez en ese 1907, e para clasificarse só podía haber un equipo de Coruña, entón xogan un partido o Coruña e o Depor, dous partidos, en realidad era unha eliminatoria, gañan os dous o Depor, e dai datan as primeiras fotos da historia do Depor. Unha delas, que datina eu, por certo, en xulo de 1907 está aí, non? Que está reproducida, que é 11 do Deportivo, logo poderedes ver, non? Por certo, eses primeiros partidos había moita expectación, porque estamos falando de que Coruña, claro, non era nin Oza o de agora, bueno, de feito Coruña era máis pequena, porque ainda non había anexión, e van 3.000 personas aquí no Corralón vendo estos partidos, non? Logo, pois, outros partidos míticos. En 1908, xa un 11-0, un equipo que se chamaba All the Week, que era un equipo, pero xa este nome era de Coruña, non? Tamén, non? Pero se chaman Tamén había outros aí moi curiosos que tamén lles gañamos a estos, que se chaman Los Viudos. Estos tamén eran uns equipos que se poñían, entón, os nomes simpáticos son sempre como moi coñones, non? Os equipos contra os que xogan, non? Logo xogan o campeonato este de hípica que digo eu, faise durante varios anos ali no Corralón, non? Combinando co campeonato de fútbol. No campeonato de fútbol olvidouseme de decir, porque xogan 2 anos aí ese campeonato, e veñen o Fortuna de Vigo, que era o equipo máis importante de Galicia, e o Sporting de Pontevedra. Hai un montón de fotos que costou un montón identificalas, pero agora xa as teño todas identificadas, así de que ano son e quen son os rivais, de Ferrer, magníficas fotos onde se ven estas escenas destos partidos. De feito do Depor do ano 1900, destos partidos do Corralón, do 7, do 8 e do 9, hai un montón de fotos. E logo hai unha etapa que entre o ano 10 e o ano 19 é moi difícil atopar unha foto do Depor, pero desta época sí que hai, e son todas no Corralón, non? Atacándose o Depor no Corralón, atacando foi... Estou chegando aí, que, bueno, porque claro, realmente
o último partido do Depor no Corralón, bueno, antes, reseñarei o 27 de setembro de 1908, donde o Depor gaña 3-1 a Coruña e logra o concurso provincial. Isto é moi importante porque é o primeiro título do Depor, é o primeiro trofeo que gana, non? E o gaña no Corralón. E logo, 18 de abril de 1909, é o último partido do Depor no Corralón que xogan os dous equipos do clube. Os dous equipos porque xa entón había un equipo, o que hoxe sería o Fabril, pois había o equipo A e o equipo B, non? E xogan pois un montón de xogadores como Estalón tamén, non? Bueno, está Fojón olvidouseme decir antes que hai un partido en este precisamente que nombraba contra os ingleses, en que choca con un inglés, está a piques de perder un ollo, entón este tipo retírase xa do fútbol e non volve a xogar nunca máis. Isto lembran incluso familiares del cos que falei, que sempre foi un... De feito, decíase que incluso falábase de que perdera o ollo, pero non é verdad, que simplemente perdeu vista, non? Por aí, bueno, e xa estamos en maio de 1909, donde o Coruña inaugura o seu campo, que era en Monelos, o campo de Monelos, e o Depor unha semana despois vaise do Corralón e inaugura o Parque de Riazor, que está situado onde hoxe está o Colexio As Escravas, non? E o Deportivo xa nunca máis va a volver a xogar no Corralón, non? Que se sigue empleando para actividades deportivas durante tempo, hai competicións ciclistas, hai competicións de tiro de pichón, e hai partidos, eu teño documentado actividade futbolística ata 1923 no Corralón, non? Perdón, ata 1929, logo nos xornais da época ven que a zona convertese nunha especie de ciénaga, finalmente urbanizan todo eso nos anos 30 e desaparece, non, a historia. E xa para rematar, quería, como gusta moito este tema da estadística, fixen incluso unha recopilación dos partidos que xogou o Depor no Corralón, que xoga 19 partidos contra outros rivais, gana 13, empata 1 e perde 5. Marca polo menos 50 goles e recibe polo menos 30. Digo así, que hai que volver, visto? 50 goles non metimos esta temporada, penso, non de memoria. Non tería descendido Depor si se queda no Corralón, claro, con esas marcas. E logo hai dous vitorias que son por incomparecencias, tu pasaba moi tontón e tal, que non comparecía outro equipo, e ademais se registraron 3 partidos entre o clube, non? En total estamos falando de 22 partidos, pero digamos dos 19 estos partidos contra outros rivais, o sea, dos 20 primeiros partidos da historia do Depor, 19 son na Gueiteira, no Corralón da Gueiteira, e un fora no Fortuna, que nos invitan os vigueses á inauguración do campo de Fortuna, nos meten 12. Eso non tiñas que mencionalo, creo, non? Xa omitín, porque xo contei destas derrotas, non contei que foron bastante dolorosas, porque houve algunha contra o Fortuna de Vigo 0-7, outra contra os de Pontevedra 0-5 e tal. Estaban un pouquinho máis preparados. Aquí contaches o voso, non? Contaba vos, simplemente esos rivais estaban fora do noso nivel. O Coruña estaba... E o Coruña era un equipo importante, xa remato, porque o Coruña era un equipo que cando... Isto é un dato tremendo, que nos primeiros anos do século XX o Coruña era o clube con máis socios de toda España. Tiña máis socios co Barcelona, máis socios co Madrid, máis socios co Atleti de Bilbao. Un equipo que tiña unha cantidad de socios, está documentado, ¿no? Na época. Ese era o noso gran rival. Normalmente ganaba. Desapareceu o Coruña, non? Si, o Coruña desaparece. Lo comestes, en plan de o Depor. De feito, van moitos logo que veñen ao Depor e tal, bueno, un pouco desaparece así, ademais dun día para outro. Non hai noticias de que digan por que desaparece. Deixa de aparecer nos xornais e logo se aparece como 2 anos despois o desaparecido Coruña, non? Pero bueno, eu, se me permitides, gracias, Rubén, por esta Wikipedia deportivista. Despois no coloquio retomaremos algunha historia. A mí tamén me gustaría que falaras. Está moi ben o de que o Depor se estrenou na Gaiteira. Vamos a incorporalo para Oza, aunque fora Coruña, en plan de se estrenou na Gaiteira, pero tamén é moi importante o deporte base e os equipos que había, eu sei, que xogaban aquí no barrios do Cruce contra os da Gaiteira, os dos... Ese tipo de deporte amateur e fútbol amateur que creo que é moi importante tamén para tecer tecido social, non? Despois falaremos deso. Eu me vou así a lanzar a dar un titular, se vos parece, de cada unha das intervencións de Ana. É a gaiteira, se chama gaiteira porque había unha gaiteira, ese sería el titular, ou un gaiteiro. E no caso do que nos acaba de expoñer Rubén, 50 goles por Corralón, dato. Entón agora, se vos parece, vamos con Ángeles, a directora do documental Esquece Monelos. Quen viu o documental? Quen tivo a sorte de miralo?
Nos consideramos afortunados, Ángeles, porque todo o mundo nos preguntaba cando se vai poder ver ese documental. Bueno, acabo de ver que temos unha protagonista aí sentada, que sorpresa. Ai, hola. Pois é un documental que tece un pouco unha narrativa a través da perda e recuperación da memoria e que utiliza o río como metáfora, non? E, bueno, mellor nos fala ela como se achegou a esa historia e que descubriu deste barrio, dese río, que crees que pode aportar, pois, digamos, o relato dunha construcción histórica na que as anécdotas tamén aportan, non? No, as anécdotas son moi importantes. Bueno, o primeiro, decirlle a Rubén que me encantou o que acaba de contar, eu son moi futboleira, escoitar que a un deportivista de verdade lle doe unha derrota de 1909 contra a Fortuna de Vigo como a Luis Cava que te estaba doendo é unha cosa que me mola moito, non? Sinto-me moi identificada. Eu as derrotas de 1907 do Sporting de Gijón ainda non as superei, o sea, non vos vou dicir nada do descenso deste ano, non? Que ainda, en fin. Pois, sí, eu se queredes vos conto un poquinho sobre a historia do río máis vencella da zona e despois esbardalle un pouco sobre toda a poética da película porque se fago ao revés teño medo que me poña moi pesadita. Antes falaba Ana, iba a decir Rosa, Ana, de non me acordo que alcalde que traballara moito todo o tema do sumidoiro, Marquesi, mirad como ando. Bueno, pois hai unha historia moi bonita que ten que ver precisamente coa anexión do Concello de Oza por parte do Concello da Coruña, non? Porque aquilo tampouco foi un entente cordial, senón que foi unha anexión. Negociar. Bueno, sí, pero había pouco que negociar porque o Concello de Oza estaba económicamente desfeito. Ese foi digamos, o motivo principal, ¿no? Houve moita presión tamén en Madrid, ¿no? Moitos próceres coruñeses que eran diputados en Cortes no momento, pero bueno, eu quería empezar falando do río contando unha anécdota que ao final non incluímos na película porque non fomos quen de contrastar e de ver, de atopar un documento, ¿no? que verificase eso, pero a min chegoume por varias fontes, contaronme diferentes informantes que a gota que colmou o vaso, non? Da terrible crise económica que estaba atravesando o Concello de Oza xusto antes da Unión a Coruña, non? Foi unha débeda de 12.000 pesetas, dixeronme exactamente, sí, 12.000 pesetas da época, pois seguramente era unha barbaridade, non? Era un fichaje para o Depor. Iba a decir, eran... de que ano anexión? Do 12, pois sí, pois os anos 10, ou finais de... Son lo de 4 profesores. Sí, o tema é que parece ser que había unha débeda contraída pola canalización, polo sumidoiro que atravesaba a carretera de Monelos, e que eso foi a gota que colmou o vaso. Non sei se é verdade ou non. Os descendentes de Marquesi dirían que se non é ver o ventro bato, non? Hai anécdotas que máis dá que sexan históricos ou que non, porque queda moi ben para os contos, non? Que é o que eu me dedico. E claro, o río Monelos hoxe é ese sumidoiro, non? O sea, atravesa toda esta zona e boa parte da cidade en forma de sumidoiro. O río Marquesi, Dios mío, que obsesión, o río Monelos non sempre desembocou onde desemboca agora, non sempre desembocou pola zona de San Diego. Hasta 1700 e pico desembocaba na Palloza, e foron as obras ligadas a todo o desenrolo industrial daquela zona do correo marítimo, do correo de ultramar, antes aínda que da construción da fábrica de tabacos. Ali había un muiño de maré, un muiño de marea, e no momento en que empeza a planificarse o arsenal destinado a fornecer os correos marítimos, ¿no? Que saían regularmente de Coruña para as colonias americanas, desvíase o río. Hai un defeito no Colexio de Notarios da Coruña, un acta dun tal unha reclamación dun tal José Jaspe, que era o propietario da zona pola que desembocaba o río, reclamando esa compensación económica con Concello da Coruña que non lle acababa de chegar, non? Co cal, o río sufre unha primeira violencia grande, non? O ser desviado cara esta zona. O
O río Monelos, claro, era un límite entre o Concello de Oza e o Concello da Coruña, pero as fronteiras e os límites pois tamén teñen pontes, non? Entón, dentro desa memoria que nos escarbamos, non, do río e da auga, hai moita memoria tamén vencellada das pontes, non? Bueno, esas cousas que unen. E ali podemos falar bueno, de 3 pontes que teñen que ver co río e outra que non ten que ver co río, pero que a mí personalmente faime moita gracia e resultame moi curiosa, no? Le levántame moita tenrura. As 3 pontes ao río, 2 existen aínda, unha está sepultada a varios metros debaixo da rotonda de Novos Ministerios, é a que se ve na película, é unha ponte do século XVIII que se fixo cando se fixo o Camiño Real, no? de Coruña cara Santiago e máis alá. Esa ponte que se pode ver perfectamente, non? Se vais ao Sumidoiro, ten unha parte, non? Que se ve a que amosamos na película, non? Que se ve todo o traballo de pedra, el século XVIII, etc. E se pasas polos vanos, que é unha cousa que coas cámaras que levamos non podemos facer, ves a ampliación que se lle fixo no ano 49, creo que foi, non? Para o tráfico rodado. Unha ponte que estaba xusto ao lado do cine Monelos. De feito, hai moitas fotos na rede e hai fotos mesmo da ampliación desa ponte, non? A segunda ponte, aguas abaixo, sería a ponte a que realmente se coñecía como a ponte da Gaiteira, que correxiremos que aquí se me equivoco, pero unha ponte que estaba no que hoxe alcalde Marquesi xa tirando cara a calle Río Monelos. Temos unha foto pequeniña, verdade? Está por aí a foto da ponte. Esa é unha ponte que hoxe non existe. E a última, pois é esa ponte a do Fórum, no? Que tamén sae na película, no? E que, bueno, é un deses que nos chamamos síntomas, non? No documental falamos de que, bueno, todo este proceso de recuperación da memoria do Monelos é unha especie de terapia colectiva, non? Nos quisemos plantexalo así. Hai este aspecto da auga, non? Que é como ese elemento que introduce o tempo no espazo, ¿no? O sea, un río é tempo no espazo, ¿no? Eso que discorre, é relato na paisaxe. Nos o que decimos é que cubrir ese río é perder o relato, é o que intentamos sacando o río de superficie, que eso se a través da memoria, camiñando o río, ainda que sexa sobre o asfalto, o sea, volverte a hacer ese fío da memoria, ¿no? E decía, nesa ponte da calle Río Monelos, esa ponte da calle Río Monelos é unha desas verdades que retornan como síntomas, non? Nese proceso psicoanalítico que facemos nesta viaxe, non? Que a película falamos desas pegadas, desas verdades negadas que retornan como síntomas, que son eses testemunhos urbanísticos cos que non teñen unha explicación dende a planificación racional e que son testemunhos de cousas, non? Que esquecemos ou que negamos, non? Supoño que se sodes da zona, casi todos vos veríades en algún momento unha furgoneta empotrada debaixo da ponte da calle Río Monelos, porque é un clásico, non? Unha ponte que non ten altura para... Si me empotro, eu esta mañá tuvemos que ir marcha atrás, sí. O vedes, por exemplo, que non hai peralte, que cando chove moito, a calle Río Monelos é unha calle que se enchoupa porque é totalmente chaira, non? O que a nos na película tamén nos sirve, non? Para recuperar un río, non? Porque a pouco que regues, non? Parece que se volve a formar, non? A venganza, non? Esa película de auga. Pero hai unha cuarta ponte que decía que non ten que ver co río, é que toda a configuración do barrio, como ben contaba Ana, ten moito que ver tamén coa industrialización, no? da Coruña, no? Entón aquí estivo a primeira máquina de vapor, no? De Joaquín Galeacho, estaban as primeiras metalurxas, no? Claro, o impacto do ferrocarril é grandísimo na estrutura do barrio.
no propio trazado do río, ¿no? Porque a segunda violencia importante, digamos, que sufre Monelos logo dese desvío, ¿no? Pola construción do arsenal, ¿no? para os correos marítimos, o primeiro entubamento ten que ver coa construción da Estación do Norte, ¿no? Bueno, moi pegada á Estación do Norte estaba a famosa Ponte da Gaiteira, non a Ponte da Gaiteira que tiña que ver co río, senón a Ponte da Gaiteira que tiña que ver co ferrocarril. E aquí, o paso elevado. E aquí hai unha anécdota que me encanta, que me contaba Carmen e as amigas de Carmen cando preparamos a película, non? Que, bueno, ao final non houve tampouco, bueno, que sei, no, o proceso de facer unha película tanto dentro o guión como da montaxe, bueno, longo, complicado, tens que deixar moitas cousas fora, no? Pero hai unha anécdota que a mí me encanta, que as chicas de Monelos, como eu as chamo, contábame que as súas nais, e as nais de todo o barrio de Monelos e de todo o barrio da Gaiteira, levaban os nenos da man cando estaban maliños a respirar os vapores do ferrocarril, e que parece ser que era un clásico porque pensaban que eso que te libraba da tosferina, que te libraba, bueno, de un montón de cousas, non? E que realmente que había unha cola de nais cos nenos da man para inhalar o Vicks Vaporub, ¿no? de ferrocarril. O me levaría de todo aquilo, pero a mí parece unha imaxe preciosísima que xa que non entrou neste documental e recuperar nalgúna ficción, porque pareceme, o sea, a cola de nais cos nenos da man inhalando o vapor do ferrocarril pareceme precioso, ¿no? Nos, no percorrido que facemos ao longo do río nesta película, claro, o que ven sendo esta zona, no, da Gaiteira, San Diego, etcétera, etcétera, é a última parte da película, non? É a quinta etapa. Cada etapa ten un nome que ten que ver co que nos conta o espacio, non? A primeira, por exemplo, chamase sobre a imposibilidade de ver un río, porque partimos dun punto no que en teoría nace o río, pero non vemos máis que autopistas, que casas, que cousas. O segundo chamase o Baleiro, porque ten que ver con, bueno, este baleiro que se forma no Martinete cando se ocultan o río, non? Reconoces unha cunca, pero non ves auga. Ou en San Cristóbal das Viñas, non? Cando tes esta zona pegada da lingua do oleoducto, non? Que tamén forma como unha especie de baleiro de espello cos restos do río. O seguinte etapa chamase a destrucción, porque recorremos o actual barrio de Monelos, non? E vemos como confrontamos coas fotos bellas, vemos como Monelos de outra época xa non existe. A cuarta etapa chamase o segredo, porque falamos sobre todo da zona da Cubela e de todo o que aconteceu antes da construción do Corte Inglés, non? O desplazamento da poboación xitana, bueno, os tejamanejes que ali houbo. E a quinta, que onde estamos agora, que digamos, o chamado da esperanza chamase auga dentro da auga. E por que se chama auga dentro da auga? Porque, bueno, veño de falar do ferrocarril, pero claro, outra cousa importantísima deste barrio é a súa relación co porto e cos muelles de San Diego que están aí abaixo, ¿no? Un porto que se ampliou, ¿no? Que un recheo que se fixo o último, no fixeronse varios, ¿no? Pero o último nos anos 60, ¿no? Coa instalación da refinería que botou por terra, por exemplo, o Castelo de San Diego. É unha foto moi bonita ali na exposición. E hai unha foto que nos conseguimos, unha foto de Alberto Martí, que é precisamente das obras do último recheo, na que se ve como están expandindo os tubos polos que o Monelos desauga ao mar, e ao redor ainda non está tapada, ¿no? Esa zona, co cal están os obreiros, ¿no? Os dous sumidoiros xemelgos, non? Que prácticamente veñen dende a rotonda de novos ministerios ata a desembocadura, non? Hai unha estrutura nesa parte da canalización que son como eso, non? Dos galerías xemelgas, e ves que están alongando, e ves a sección do tubo, e ves a auga do Monelos e ao redor todo o mar. Entón,
é moi curioso, porque o que estás vendo é auga dentro da auga, ¿no? Que parece imposible, parece un paradoxo. E iso sírvanos para pechar un pouquiño este ciclo, porque este ciclo, esta viaxe, ¿no? Que facemos na película, porque a metáfora da auga dentro da auga sírvanos para falar da disolución da memoria persoal na colectiva, ¿no? Podemos intentar recuperar a memoria do barrio, entre todos é imposible. A memoria sempre é algo roto, fragmentado, é imposible de acadar por completo, ¿no? O sea, nos decimos sempre, non é tan difícil conseguir acceder a un mapa completo do río como é acceder a un mapa completo da propia memoria, ¿no? Pero mesmo da memoria colectiva, por moito que nos juntemos todos. Entón, creo que este é un esforzo necesario, pero que se ten que facer dende a humildade de que sempre quedan fendas, sempre quedan ocos por encher, pero ao mesmo tempo que as memorias persoais non se perden, porque sempre quedan depositadas na memoria de alguén, non? Que será o portador das nosas memorias, non? Ou sempre retornarán como síntomas. Esa é un poquinho a idea da película. Bueno, perdoade por ser moito máis desordenada que os meus compañeiros, que eu non trouxen nin un guión nin nada. Bueno, nada máis. Moitas gracias, Ángeles. Non quedemos co micro. Como titular vou a decir o que queremos facer na Asociación de Veciños é imposible polo que dis, pero necesario. Bueno, queda un pouco imposible pero necesario, ¿no? De alguna maneira. O que queremos facer de recoller a memoria colectiva, ¿no? Que decías que é moi difícil trazala con argumentos históricos, con documentación específica, con poesía ou visión un pouco máis lírica, que creo que tamén é importante, pero é o que estamos intentando nesto. Si vos parece, vamos a dar paso a un coloquio, pero antes, aproveitando que sei que queredes facer preguntas e entonces me escoitades, vamos a anunciarvos a programación que temos. Aparte deste evento, o día 10 estamos no Miradoiro dos Castros e o día 18 conseguimos que nos deixen facer un xantar popular, o que ven sendo un guateque, no parque, bueno, eu chamo de Oza, non sei como chamale, o parque do Sanatorio, no campus de Oza. Entonces tamén vamos a intentar poder, non sei se poderemos, porque saen obras, entrar no faro, poder ver o faro, e a historia é que veñades ese día ali a compartir con nós, tamén teremos coloquios, e a ver si conseguimos recopilar fotografías. Temos un escáner, temos ordenador. Si tedes fotografías en casa, podedes volver á tarde, as escaneamos e as guardamos e incorporamos a este arquivo, as imprimimos e as poñemos aí, vos animamos a participar. E agora sí, vou a dar paso ao coloquio, que se nos fixe un pouco tarde, se vos parece. E alguén ten unha pregunta? Alguén quere opinar? Hola, boas tardes. Boas tardes xa. Nada, con relación á toponimia, eu fai un momento comentáballe o presidente da asociación que hai aquí unha zona que se chama Avenida de la Madosa, absolutamente incorrecto, que é unha corrupción da verba galega Lama de Oza. Entón eu acabo de poñerlo en conocimiento da autoridade para que o goberno municipal corrixa ese erro histórico, porque iso ven derivado das inscripcións do registro da propiedade da zona da edade a partir da contaduría de hipotecas. Penso que sería interesante, dentro dese contexto, pues, ter en conta isto, ¿no? Todo que se poda correxir as irregularidades ou trafulcadas ou como queiramos chamarlle da toponimia é fundamental, porque claro, si se corrompe, digamos, o topónimo, logo acabas sin significado. Eu teño un caso así moi próximo que é moi bonito e moi claro, e entendedes perfectamente. Unha zona que se chama Queiroa, vale? Queiruga, que vende das Queiroas. Bueno, pois por un hiperexemplismo puxeron Xeiruga. Eso Xeiruga xa non significa nada. Non ten sentido. Claro, entón recuperar, digamos, a orixe do topónimo é moi importante, sí, porque vai vinculado ao seu sentido, digamos, non? Entón, se tes ese dato, perfecto. Sí, eu o entreguei, ademais ben procede das actas notariais, o sea que está perfectamente documentado. E unha última cousa é o tema do Concello de Oza, un tema que eu estudiei, e que basicamente a anexión se produce por tres eventos. En primeiro lugar, por unha quebra económica evidente. En segundo lugar, unha presión pseudopolítica desde o Concello da Coruña e dos deputados en Madrid. E en terceiro lugar, porque a puxanza social e económica e urbanística era da Coruña, non era de Oza. Era unha morte anunciada, non tiña moito sentido. Coruña tiña aquí un cinturón en Oza que lle apretaba e que tiña que reventar. E incluso
unha das cousas que na época ainda hoxe é determinante a confusión dos términos da población, das casas, etc. Cousa que está ocurrindo con Arteixo e con Culleredo, non? É dicir, tamén habría que un pouco abocar o do ano 12 para pensar en algo deso, de que os alcaldes da zona... No, pero é unha cousa que... Mira, eu che digo unha cousa. Na zona de concretamente de Meicende, cho digo por práctica profesional, hai mitad do salón dunha casa que está en Coruña e outro en Orteixo. Ningún muro de Berlín isto. Está ben, imos a anexionar Arteixo, vai ser a conclusión do día. Eu antes, non sei se saldrá esta pregunta, pero que me pregunta todo o mundo, Ángeles, cando se vai a ver a película no barrio, sinto? Claro, a min isto dame moita rabia porque realmente non é cousa miña, non é a película... fixena eu e fixena moita xente, pero ao final legalmente de unha produtora. Estamos arrancando agora o circuito de festivais, eles queren facer unha pequena saída en salas comerciais, polo menos en varias cidades españolas, porque aparte é un requisito para despois poder optar a outro tipo de premios. Pero bueno, o sea, antes ou despois por suposto que vai estar disponible, é gratis, que faremos o tour dos barrios, sobre todo os barrios implicados, e que se editará o DVD, pero tristemente non podo dar datas, o sea, de momento cando volva logo do verán, supoño que volverá os cantones Village, bueno, os cines do Porto, e o mellor, pois, cara a primavera seguinte xa se libera, non sei, sinto. Bueno, a mí me gustaría... ¿Hay alguna pregunta entre o público? ¿Alguien quiere comentar algo? Sí, me gustaría que se recopilase un poquinho de información referente a un grupo de ciclismo que hubo aquí no barrio e que hai unha fotografía por aí adiante. Se pode investigar como foi porque era pioneiro tamén aquí. Esto yo lanzamos a Rubén. No, é unha fotografía aí que se ve o muro do Corralón. Sí, pero eu penso que é unha proba ciclista que hubo no Corralón. Sí, hai un grupo porque hai unha proba ciclista que estou falando de memoria porque deixei os papeles aí atrás, pero penso que esta é unha proba ciclista que do ano 1910. Está documentada na prensa. O Corralón, como dixen antes, facía pois hípica, fútbol, fútbol que falábamos antes, festas populares tamén, e hai un momento en que se fai unha carreira atlética tamén, que tamén isto non sei, teño que investigar se é a primeira carreira atlética que se fai na Coruña, pero logo hai unha moi coñecida do ano 12 xa no campo do Monelos, que pomposamente denominouse primeiros Xogos Olímpicos, pero esta é anterior, estamos falando do ano 9, ¿no? E tamén hai esta carreira ciclista, que van varios ciclistas. O ciclismo xa aquí a finais do 19 xa tiña moita pegada en Coruña. De feito Long, que sempre volvemos a Long, era ciclista tamén. Sí, este facía de todo. Era remeiro, boxeador, estos facían artes marciales tamén, cousas deses. Si non, é que estos eran todos da Sala Calveto, orixe do porque iso non falei, pero xa é máis ben coñecido, non? Que está situada aproximadamente non, está enfrente do Bonilla, de que hai vamos, ali no centro, frente a onde está agora a cafetería Malte en concreto, son esos dos locais. Aí era o do Malte o da lado, non? Que na Rúa Galera. Aí estaba situada a Sala Calvet, que estaba fundada por este señor que se chamaba Calvet, que do que falamos antes, que é o fundador do clube, non? Aí facía pois esgrima, facía todo tipo de deportes. Médico Rodríguez, do que falábamos antes, era o médico da Sala Calvet. Estaban aí metidos todos. Venceslao Fernández Flórez facía ali esgrima. Selier tamén facía esgrima ali, non? Selier o pioneiro do cine español, de un dos grandes fotógrafos da historia de Coruña, non? Era un gimnasio que, digamos, entenderíase como un gimnasio que hoxe non hai, o sea, entón non había, digamos, gimnasios, era eso, o máis próximo que había, non? Ben, amigo, que me sorprende un pouco é que se chame Corralón algo que non ten construcións.
debiu ter construcións de ranchitos, o que chamaban ranchitos antes de e se arrasaron e por eso quedou ese espacio aí baleiro. É que eso que hai que investigar, porque por eso dicen que empezaba no 19, porque anteriormente non investiguei. O que había ali naquele momento eran como unhas chabolas, que isto xa está documentado de feito, unha desas chabolas, que isto é outro dato que, vamos, atopei hai pouco, era a que utilizaba o Deportivo para deixar a roupa, as botas, o material deportivo, os balóns e todo eso, era un chabolo desos. De feito, na foto esa que está ali, onde se ve o 11 do Deportivo en xullo de 1907, a esquerda dos xogadores vense uns chabolos que utilizábanse para guardar aparellos de pesca, mesmo atopei que en algún caso, algunha xente que ia dos barcos, cando chegaba a terra, dormía ali tamén, tiña diversos usos. En outras zonas da cidade, por exemplo, cara a Riazor ou esas zonas así de poboación traballadora, basicamente, falábanse tamén de corralóns. Entón, claro, debió ter construción anterior. Aí mesmo, o que hai en Monte Alto, non? Ali subindo por Curros Enrique. Ese espacio baleiro para facer a facían de todo. Era dun señor que se chamaba Señor del Río, e logo heredou uno a... Río Monelos. Estábamos falando antes que unha cosa moi importante do que di, que claro, que o progreso do Río Monelos, sí, que o progreso do Río Monelos vai a conta de dous feitos, vamos, fundamentais na historia da cidade, non? Porque está o dos correos marítimos, que é o gran salto, digamos, bueno, isto sabe máis nada, pero de calidade da cidade. O sea, Coruña é unha cidade que casi, non sei se poderíamos chamar aldea, pero, bueno, sí, os correos foi fundamental. Claro, os correos é un salto poblacional, é o momento de crecimento da cidade a costa un pouco do Río Monelos, non? E logo, bueno, da estación de tren, que tamén é fundamental, é outro salto de calidade, pero máis fundamental casi é o dos correos marítimos, non? Sí, porque eran 10 portos exclusivos, claro, pasaron de ter Sevilla a Cádiz e despois 10 portos nada máis en toda España, entón eso potenciou o comercio, a instalación de xente que viña de fora e o crecemento do porto e como consecuencia urbanístico, sí. Despois do Deportivo o máis importante que lle pasou a cidade, non? Bueno, despois do Deportivo o máis importante que lle pasou a Coruña. O ano 6 é un ano fundamental, eu creo que había que consolidalo como, non sei, unha festa fundamental, porque pensa que o ano 6 é o Deportivo, vale, pero é a Academia Galega e é a Estrella de Galicia. Pois que e casi todo menos a Academia Galega, ¿no? Que foi en Rego de Auga ou por aí onde se fundou en Rego de Auga. O resto Estrella Galicia era casi tamén. Tira todo para Gaiteira. O sea, vamos, igual que queren anexionar aquí a Arteixo a Coruña, imos anexionar 4 camiños a Gaiteira ahora para que se enfaden 4 camiños. Si vos parece, simplemente para concluir, unha pequena reflexión de cada un sobre un pouco este proxecto de Fantasmas de Oza. Temos que dicirvos que moita información sobre estos lugares que les falaron están na nosa web, en Fantasmas de Oza, e que vos ides a topar por aí pola cidade estos papeliños, que outro día fixemos unha pegada inaugural dun no que o código QR estaba mal, tuve que imprimir outro, e entón con este código QR vos leva a ver como era o sitio antes. Aquí pusemos o Ideal Cinema, que é un sitio así. Está aí Agustín, que me contaba que el viu aquí unha película de Drácula debaixo do asiento todo o rato, ¿no? En plan de ese tipo de anécdotas que forman parte da memoria colectiva e que construyen relato histórico. Nos non vimos aquí a facer o traballo do Instituto José Cornide, está clarísimo, pero sí que vimos todo conta, todo, absolutamente sí que todo vimos conta. a tecer un pouco unha rede e que a xente máis nova tamén se incorpore a este proxecto. Nos a partir de setembro imos a empezar a facer un arquivo e iso require tamén xente con competencias digitais porque sí que é verdad que un pouco as asociacións de veciños a veces están un pouco, digamos, iba a decir embellecidas, pero non podo decir eso, como podo decir sin insultar a nadie, como un pouco, bueno, hai que renovar forzas, entón necesitamos xente que quera colaborar con nós. Podes entrar na web e empezamos unha iniciativa, e de aquí vos pido a conclusión. Outro día con Pepe Antas, que anda por aí, nos levamos os seus chavales do colexio Concepción Arenal para facer unha experiencia piloto, que é un roteiro guiado con chavales, que empezamos no Concello de Oza, no antigo Concello de Oza, e chegamos hasta aquí, hasta o cine, no que xogaban as películas. A ver, é un roteiro, digamos, como lúdico, pero unha das probas era, desde aí, desde a rotanda da Rúa Pose, onde estaba a Ponte Levada, era localizar un río no mapa. E no mapa puña Río Monelos.
pero en ningún momento pensaron que unha rúa Río Monelos era un río por debaixo, e logo íbamos con eles por ali encima, era non baixes da acera que mollas os pés, iban así. Entonces esa parte de relato que é o que humildemente pode aspirar unha asociación de veciños, ¿no? De divulgación e de, polo menos que lle sone que había un río e tal, como considerades que encaixa? Bueno, no punto de vista artístico ou máis divulgativo xornalístico ou historicista? A ver, eu antes botei a chorada de que era imposible, era importante, pero que era imposible, ¿no? Refacer a memoria por completo. E agora quería cambiar un poquinho de ton, ¿no? En concreto, esta película partiu dunha necesidade persoal miña moi clara, que tiña que ver con cousas que son mesmo alleas a memoria da cidade, non? E atopei no río ese vehículo, non? Para bueno, pues para darlle corpo, ¿no? Pois a esa dor e a esas inquedanzas que eu tiña, pero despois claro, unha vez que neste proxecto en concreto, ¿no? Unha vez que a cidade se convirte en protagonista, unha vez que o río se convirte en vehículo de outras cousas, claro, o río arrastra con el mesmo moitas historias, e de repente atopaste interesada en cuestións que non estaban no verso do proxecto, pero que agora sí que te interesa moitísimo, non? Entón, mirando cara ao futuro, a min toda esta iniciativa pareceme estupenda, pero máis que mirando cara atrás, insisto, mirando cara adiante, non? Como persoa de fora da Coruña, a min sempre me chama moitísimo a atención o paradoxo que hai entre o orgullo inmenso, que é algo que está moi ben, non? Do ser coruñés, que é algo que comparten a maioría dos coruñeses, non? E a cantidad de barbaridades urbanísticas que se levan feitos e que se poden seguir facendo, non? Se a cidadanía non está un poquinho alerta. Entón, quero decir que proxectos como o voso sirva para recuperar a memoria, por suposto, pero tamén para convertirnos un poquinho en guardián das cousas que ainda temos, e mesmo para que exixamos a recuperación de algunhas que ainda se poden recuperar. Cantos coches pasan o día pola rúa Río Monelos? Pregunto, vos que sodes da zona, o sea, é realmente unha arteria que se pecha o tráfico vai pasar algo? O sea, pódese levantar todo ese asfalto a recuperar o río? Pois a mellor sí. É tan caro? Pois a mellor non. Digo porque é unha cousa que no Reino Unido, en Holanda, en Estados Unidos están facendo a recuperación de ríos subterráneos, porque sepultar ríos é algo que pasa en calquera urbe, quer dizer, en calquera cidade onde cando a cidade crece, unhas primeiras cosas que fai é tapar os ríos para poñer casas, pero bueno, cando chegamos a un nivel de desarrollo humano e político e tamén, bueno, social e de conciencias, etc., hai procesos que se poden revertir, non? En Holanda, por exemplo, fanse moitos corredores verdes que, pois, estou pensando unha rúa como Ramón y Cajal, non? En vez de ter 2 carriles en cada sentido, poñemos un en cada sentido, facemos unha mediana máis ancha, recuperamos o río, bordeado por unha pequena zona verde, e xa temos aí un pulmón, ¿no? Ese fío da memoria, non? Ese tempo no espazo, ¿no? Que eu decía antes que se perdera, ¿no? Co sepultar o río. Entón, moitísimos parabéns pola iniciativa, moi importante, ainda que sexa imposible eso de recuperar a memoria, pero case máis importante aínda, miremos cara ao futuro, que isto nos sirva para protexer e para intentar recuperar o que perdemos. Moi ben, eu penso, estou moi de acordo con ela. Penso tamén que este tipo de iniciativas esta moi tamén funciona un pouco como vacina precisamente contra esas aberracións. Ninguén que vese hoxe esa foto que hai ali do Miradoiro dos Castros co castelo de San Diego detrás, vese aí ese castelo, o sea, hoxe non se permitiría o derrubo dese castelo. Parece que pasou hai 100 anos, pois non pasou hai 100 anos, pasou aí ben pouco, relativamente, non? Entón, este tipo de iniciativas de recuperación pois tamén dan conta un pouco do que había e do que se destruir. Penso que tamén forman esa conciencia colectiva
necesaria pois para ir avanzando pola senda correcta, non? E bueno, basicamente como xa explicaste ti moi ben, pois non vou a máis que decir que simplemente animar a xente a que facilite as fotografías, porque isto é unha parte boa que ten esta iniciativa, tamén que todo isto queda registrado na web, non? Que non é unha cousa que quede logo nun arquivo e que haya ir a consultalo, senón que a xente pode ir a unha página web e consultar e ver esas fotos, non? Eu personalmente, pois bueno, as fotos que son miñas do Corralón xa procurarei facilitar, non? Que bueno, costoume bastante traballo porque vas comprando por aí, pois en todo colección e todas estas cousas e tal, pero bueno, ben documentadas pois para que se incorporen a este arquivo vos. No, é cuestión de insistir, e eu creo que aparte, todos os que estamos aquí estamos absolutamente convencidos da conveniencia de este tipo de accións, non? Ás veces podemos pensar, teño fotos, pero son de agora. Non, pero que agora dentro de 30 anos xa de antes, non? Antes comentaba, Jesús, tes fotos, sí, pero son de agora. Pero son de ahora. Bueno, pois moi ben, son fotos que ao mellor manteñen o fondo porque a casa é a mesma, pero as vestimentas non son as mesmas, a maneira de portarse, de peitearse, de vestirse, é dicir, unha fotografía se pode analizar desde moitísimos puntos de vista, e a recuperación da memoria, a memoria libre nos Deus, si conserváramos todo, sería terrible. É dicir, tamén selectiva, e os historiadores que farían, pobriños, logo non poderían traballar, non, eso é imposible, a memoria selectiva ten que ser así, evidente, pero bueno, esta recuperación, non perder, ter a conciencia, e que estas imaxes que agora para moitos de nós aínda son, digamos, aínda son recoñecibles para que as xeracións futuras, evidentemente, eu creo que aí estamos todos absolutamente de acordo, así que enhoraboa pola iniciativa. Simplemente puntualizar o que dices da idea das fotografías, e non sei se ao final a imprimimos, pero temos unha que as manifestacións que había nos castros polo carbón, que, bueno, de feito eu cubrín algunha como xornalista do Ideal Gallego e dicía, esta xente que lle pasa, sabes? En plan, esas manifestacións, eso xa é memoria histórica. O sea, memoria histórica, e máis agora faladas 1906, ano cero da Coruña, coa Estrella Galicia, o Depor e máis os correos marítimos. Tamén está o tema da transformación agora dos peiraos de San Diego. Estamos nun momento histórico super importante, non? Que todo o mundo supoño que está ao tanto de que vai a pasar cos peiraos e no que a veciñanza terá cousas que decir. E recordar o pasado e o que había antes, o mellor nos axuda a planificar mellor o que queremos ter dentro de 20 anos, 30. Bueno, simplemente darvos as gracias, sinto que vamos con un poquinho de retraso. Señores, a rúa está chea tamén de bares para tomar un vermú e disfrutar do barrio da Gaiteira. Gracias a todos por vir e estaremos aquí todo o día recollendo fotografías e charlando, datos de xente que tenga datos e que lle podamos facer unha entrevista o que sexa. Aquí estará xente da Asociación de Veciños e moitas gracias a todos.